Bueno, bos días, boas tardes ou boas noites, é o bon que ten este tipo de xornadas que está a organizar o Consello da Cultura Galega. Xornadas, futuro presentes, conversas sobre a cultura e sustentabilidade, coordinadas por Alberto García e organizadas pola Comisión Técnica Temporal de Xestión e Políticas do Consello da Cultura Galega. Temos moitísima ilusión posto nestas xornadas, xa que entendemos da urxencia de tomar medidas, da urxencia de que non podemos deixar pasar ningún minuto máis, é a urxencia como a necesidade como de poñernos a traballar xa. A nosa exposición de hoxe acompáñame Fran Quiroga, que é investigador e axente cultural independente, de sobras coñecido. Imos a facer dúas intervencións. Unha primeira intervención miña na que farei unha reflexión, incorporarei unhas pequenas reflexións persoais en torno á dimensión social da sustentabilidade e posteriormente Fran nos dará paso a presentar o avance do informe de cultura e sustentabilidade, repensando os xeitos de facer cultura. E xa sin máis, creo que vou a empezar eu. E encantado tamén de estar aquí, compartir espacio contigo, Encarna. Moitísimas gracias, Fran. A min faime moita ilusión. Como sabes, xa son moitos anos traballando xuntas e xuntos e incorporando esa forma de facer do común e do espírito colaborativo que realmente é a raíz da sustentabilidade, non? E falando de raíz, non sei se ve, sí? Sí, perfecto, sí. Falando de raíz, decía que iba a empezar con unha reflexión de tipo persoal e empezo dendo próximo e dendo eu, non? Traigo aquí unha garrocha. A garrocha é a raíz da uz. Na zona oriental da provincia de Lugo, as garrochas eran para dar calor, era co que se encendían as lareiras. Tamén daban luz, porque estos son os ganzos que servían tamén para iluminar. Creo que, de algún xeito, traballando coa metáfora das distintas dimensións, a necesidade sempre de empezar por aí, non? De volver á raíz, porque creo que estamos nun momento no que máis que nunca debemos volver á raíz e buscar a luz, non? Entón, a ver se me permite. Bueno, a dimensión social da sustentabilidade, da retórica á práctica. Falaba do valor das palabras, da importancia dos conceptos e creo que a miña exposición hoxe vai a estar centrada en tres partes. Unha primeira parte onde me gustaría pois de alguma maneira xustificar o feito de que estemos nestas xornadas futuros presentes e de conversas, porque esa importancia de conversar para que efectivamente exista sustentabilidade e a importancia precisamente que vai a ter a cultura en ela. Decir que é moi importante, acabamos ao longo das xornadas, as distintas entregas, os distintos vídeos que vai haber, falan de dimensións. A necesidade real de dimensionar a sustentabilidade, de dividila para que a xente entenda. Por qué? Porque hai un gran problema en canto ao uso verbal e un problema de comunicación agora de poñer en práctica os valores que sustentan, os valores polos que debemos traballar. E o valor da palabra entende tamén do que son os conceptos. E aquí eu traía unha serie de conceptos ou de definicións. Jacobs señala que a clave do desenvolvemento sostible non é únicamente que sexa un concepto ambiguo, sino que sexa esencialmente un concepto suxeto á oposición argumentativa e que permite unha gran variedade de interpretacións e concepcións, como ocurre cos obxectivos políticos como a liberdade, a xusticia social ou a democracia, entre outros. É dicir, ás veces os tópicos e as generalidades nos levan a non enfocar o problema. E esa necesidade de enfocar para buscar un rigor e para saber por onde debemos ir. Entón, na primeira parte da miña exposición vou facer unhas reflexións sobre aspectos teóricos. E logo, a segunda parte, a folla de ruta marcada pola Axenda 2030, para finalizar logo con un proxecto de comunidade
donde se traballa pois, en colaboración coa comunidade e que dá unhas frutos con luces ou con sombras, pero sí que apostar precisamente polos proxectos de comunidade e polos proxectos comunitarios. Ben, me gustaría tamén destacar a importancia de buscar un equilibrio, non? Esta necesidade que tivemos e que se plantexou precisamente dende esta Comisión Técnica Temporal de Xestión e Políticas Culturais do Consello da Cultura era precisamente entender esa necesidade de buscar o equilibrio. Estamos vendo que para que o equilibrio fundamental, agora mesmo vemos que vedes que acabo de poñer na miña diapo a palabra economía moito máis grande, a medio ambiente. Cando falamos de sustentabilidade, moita xente entende que é algo económico ou algo medioambiental. Mentras que a xusticia social e o que é o concepto social real queda totalmente desdibuixado. Cando falamos de sustentabilidade, independentemente da urxencia e todo o que supón realmente a necesidade do cambio climático, ten que vir hilvanado e vencellado o que o desenvolvemento humano, porque non hai que subordinar máis o desenvolvemento humano ao desenvolvemento económico. Debemos invertir isto e subordinar o desenrolo económico ao desenrolo humano. Esa é unha das reflexións que me gustaría sinalar. Temos tamén o informe Brundtland de 1987 que nos comenta que nos di que o desenrolo sostible definido como aquel que satisface as necesidades do presente sin comprometer as necesidades das futuras xeracións. Implica un cambio moi importante en cuanto á idea de sustentabilidade, principalmente ecolóxica, e a un marco que dá tamén énfasis ao concepto económico e social do desenvolvemento. Este informe convertiuse nun referente fundacional. Empezábamos con isto e agora viña realmente a importancia, por onde me gustaría empezar. A sustentabilidade é un asunto social. Trátase dun todo, está no profundo e está na pel. Estámoslo dividindo en dimensións pola necesidade precisamente de entender cales son os factores que influen e esa necesidade que veu marcada de marcar un tempo de duración, unha urxencia para un cumprimento de 17 obxectivos e dunha serie de metas. Ben, falaba de poñer as persoas no centro e do concepto de humanizar. Ás veces queda como se fora pois os tópicos generalistas, non? Pero é que a dimensión social é poñer a vida no centro, a vida en total. E para eso hai que ir á acción e ter decisións rápidas. E o que hai que buscar é esas condicións xustas, equitativas, de vidas que merezan ser vividas. E hai que humanizar, e hai que ser seres responsables. E temos as bases no ecofeminismo, podemos escutar a Yayo, que nos vai a dar tamén unhas pautas moi claras, pero está aí, nas políticas dos cuidados. Ese segundo punto que falaba de a necesidade de ter unha folla de ruta para non perdernos, non? Aí a temos. E logo falaremos da rede. Marcar a folla de ruta supón resetear. É dicir, está claro que o que temos feito hasta agora non serve, non valeu, non serviu e a proba temos no que estamos vivindo neste momento. Hai que facer un cambio de rumbo e hai que desfacer os privilexios sistémicos, hai que ir ao decrecemento, o desenrolo sostible é o único camiño posible. É a clave, o cambio. O cambio de sistema, pasar de ese sistema capitalista, colonial e heteropatriarcal a un sistema real, que é o que precisamos. Hai que traballar dende o cambio dos discursos e dende as formas. Hai que ir do relato a un plan sistémico integral, un plan de cambio de sistema integral, donde o xénero, a inclusión e o medio ambiente están unidos. De eso é do que falamos cando falamos de dimensión social. Insisto en marcar a folla de ruta e resetear, insistir en isto, a necesidade de que todo o que estábamos facendo mal, porque estábamos de costas ás persoas, estábamos de costas
a realidade, estábamos de costas, vivíamos realidades que non se corresponden con noso territorio. E Galiza ten unha gran oportunidade porque temos, donde os demás ven ese 272% de envellecemento que pode ter Lugo, un 272% de talento. Hai que dar un cambio de rumbo e para iso hai que desfacer os privilexios sistémicos. O decrecemento é o único e o desenrolo sostible é o único camiño posible. Ben, do dito feito. Cambio drástico de actitudes. Incorporar o saber profano dos saberes. Todo o mundo ten cousas que ensinar. Isto é fundamental. Sempre se escuitou, e estamos vendo, as políticas agrarias comunitarias que se estiveron facendo de costas totalmente a nosa sociedade. E outro tipo, as políticas culturais igual, de costas á sociedade. Onde están os vínculos co territorio? Si estamos o facendo en un despacho sin coñecer e sin manter allea, estamos sendo alleos realmente cando vos falaba da garrocha ou cando vos falaba das zocas de miña avoa, buscando referentes. A políticas dos cuidados, da redistribución, da representación, do recoñecemento, a necesidade de tecer comunidade e do poder comunitario. E isto non é algo abstracto, son persoas e facer os proxectos de continuidade. Non podemos estar cambiando constantemente como se fora un paso ojalá fora un baile completo dunha muñeira. Non, isto é un cha-cha-cha alterno, vale? Temos que facer proxectos de continuidade, proxectos realmente que estén marcados de agora mesmo. Non temos a excusa de non saber. Todas as institucións e todos os axentes privados, públicos, a sociedade civil, dentro da responsabilidade individual, ten que coller agora mesmo a responsabilidade de saber precisamente que o traballo está aí, nese camiño, nese cambio de... Temos que meternos en vea ao feminismo do 99%, pasar da igualdade á equidade. Temos que traballar pola xusticia social, polas novas formas de convivencia, a equidade social, os cuidados, o respeto, a diversidade, aspectos que se estiveron dando ás costas totalmente. Temos que desaprender porque o que estábamos facendo non sirve. Temos que fuxir dos modelos de crecemento continuos. Temos que ir á raíz e apoiar o rural. Pero apoiar o rural de verdade. O sea, apoiar o rural, que supón apoiar o rural? O sea, isto é o que falábamos de apoiar o rural non con esa mentalidade romántica e nostálxica. Non se pode decir que se apoia o rural e logo se quitan os transportes escolares e os servicios ao rural. Apoiar o rural é apoiar o rural. Deixémonos de parvadas. Isto é a dimensión social da sustentabilidade. Descentralizar. Ben, falábamos de que iba a falar de que a Axenda 2030 é unha folla de ruta, non? E o primeiro instrumento que temos, aínda que en ningún deles dos obxectivos aparezca a palabra cultura, os 17 obxectivos e as 169 metas e os 9 anos que temos, non? Para chegar ao 2030, que é o ano que poñía como meta, non? O primeiro instrumento para a xusticia social e do que fala a dimensión social é a cultura. Entón, aquí hai unha serie de metas que eu traía aquí, que non vou a pasar a desentrañar, pero que van a quedar gravadas no vídeo, da promoción das políticas orientadas ao desenvolvemento e a promover pues todo o que ten que ver ca necesidade de redobrar agora mesmo os esforzos para protexer e salvaguardar o patrimonio cultural e natural no mundo. Ben, temos a cultura é consustancial á condición humana, o motor do desenvolvemento sostible. Por esta importancia destas xornadas de futuros presentes e destas conversas sobre a cultura e a sustentabilidade tan acaídas e organizadas dentro do Consello, non? Falamos de capacidades porque dentro da cultura falamos tamén de crear traballo decente, falamos de medro económico, falamos de protexer o medio ambiente, falamos de promover a igualdade de xénero, falamos de construir sociedades pacíficas e inclusivas. Todo isto está na Axenda 2030. O sea que é moi doado realmente traballalo se nos poñemos todas e todos
a ter claro, digo traballar nun marco e ter clara a folla de ruta. Cumplilo está sendo moi complexo. Os servicios culturais son servicios básicos. Débese garantir que todos, todes, en especial os pobres e vulneráveis, podan ter un acceso igualitario a eles. As expresións, os servicios, os bens e os sitios patrimoniais culturais poden contribuir ao desenvolvemento económico inclusivo e sostible. É fundamental que entendamos agora mesmo que está medrando tantísimo a porofobia, o sea, donde o nivel de pobreza vemos como está incrementando, entender precisamente por que é tan rendible a inversión en cultura. Deben recoñecerse e manterse os coñecementos tradicionais relacionados coa preservación dos recursos xenéticos existentes, entre eles a diversidade xenética das sementes. Debe promoverse a participación equitativa dos beneficios resultantes. Compre que as políticas e os programas de saúde se adapten ao contexto cultural, tendo en conta os costumes locais, así como integrando os sistemas e axentes de saúde dos sistemas tradicionais cando corresponda. A participación na vida cultural pode contribuir á mellora da saúde e do benestar. Os programas educativos deben incluir contidos relacionados coa diversidade cultural, educación artística, os idiomas e o rol dos aspectos culturais no desenvolvemento sostible. O xénero debe tomarse en conta para garantir a representación plural e diversa dos sitios significativos e as prácticas en todo o mundo. De feito, existe a falta de consciencia de xénero na protección do patrimonio cultural, material e inmaterial, tanto nos ámbitos locais como no mundial. Bueno, algúns elementos dos coñecementos tradicionais poden ensinar a promover o uso axeitado e sostible dos ecosistemas relacionados ca auga. Son reflexións que achego. Os factores culturais poden incidir o xeito inadvertido na produción de enerxía e nos hábitos de consumo. Os actores creativos poden participar no deseño de actividades educativos e de concienciación vinculados coa produción e o consumo de enerxía. Os sectores culturais e creativos contan co potencial de ser áreas propicias para o emprego inclusivo, sostíbel e equitativo, na medida en que se garanten as condicións laborais apropiadas, en conformidade cos dereitos humanos internacionais. As infraestructuras culturais que ofrecen acceso asequible e equitativo á vida cultural, así como oportunidades para participar nela, son parte da infraestructura de calidade, confiável, sostíbel e resiliente, que deben estar disponíveis para todos. Os artistas e os profesionais da creatividade poden participar nos procesos que teñen como obxectivo a investigación, o desenvolvemento e a innovación nunha ampla gama de áreas industriais. Sin que este tipo de vídeos, cando estás grabando e tantísimo tempo, pero é tan importante que poder documentar e que estas reflexións queden escritas, que unha das intencións que tiñamos era que a partir das achegas que poderamos facer hoxe, non, pois tamén daqui poida xurdir unha reflexión e un debate para ver de algunhas destas reflexións se poden pois tamén axudar ou servir, que é o que fai tamén moita falta, non, o debate. Bueno, nas cidades existen moitos sitios e elementos importantes do patrimonio cultural, material e inmaterial, os que teñen unha función que desempeñar no desenvolvemento local sostíbel. De feito, os aspectos culturais son fundamentais para promover ese desenvolvemento. Os espazos verdes e públicos, bueno, están aquí interpretando as distintas metas, non? Compre o recoñecemento e valoración dos produtos tradicionais e locais aptos para o consumo e a produción sostíveis. E que creo que esta é a folla de ruta dun territorio como Galicia, que ten unha cantidade de recursos e de oportunidades precisamente porque aquí os límites pola situación que estamos vivindo en outros sitios onde o decrecemento, aquí xa o decrecemento viña marcado. Entón, creo que apostar por isto, por metas, como por exemplo a meta 12B centrada na elaboración e implementación de instrumentos para facer un seguimento dos impactos do desenvolvemento sostible para o turismo sostíbel, que crear postos de traballo e promova a cultura e os produtos locais, é outra forma tamén de entender o turismo. Creo que estamos a tempo, agora mesmo, con este parón, de replantexar e de repensar que é o que estamos facendo, non? Tamén, acción polo clima. Existen vínculos entre as actividades culturais e o coñecemento tradicional e as prácticas sostibles de xeito ambiental, os que deben explorarse e promoverse.
E aquí os profesionais creativos poden participar nas actividades de sensibilización sobre o cambio climático tamén dende o punto de vista creativo, non? A vida submarina. Algunhas tradicións culturais relacionanse coa preservación sostible dos ecosistemas mariños e costeiros e resulta preciso identificalas e reforzalas. Ben, compre integrar os factores culturais relacionados coa preservación dos ecosistemas terrestres, entre eles o coñecemento local e tradicional pertinente no deseño e implementación e evaluación das políticas e programas nesta área. Bueno, os activos culturais roubados deben desenvolverse ás comunidades pertinentes, os cidadáns deben poder participar no deseño, é fundamental, e implementación e avaliación das políticas e os programas culturais, para min personalmente a clave tamén. As instalacións culturais, en particular as bibliotecas, os centros de coñecemento, deben promover o acceso á información e as estrategias que teñen como obxectivo reducir a violencia e promover a paz deben incluir un componente cultural. Ben, compre que as estrategias internacionais, nacionais e locais para o desenvolvemento sostible, incluídas aquelas cuxo obxectivo é a de implementar a Axenda 2030, integren a dimensión cultural integral. Ben, falábamos de identidade, falábamos de acción, falábamos de a necesidade de traballar xuntas e xuntos, institucións de todo tipo, xuntas e xuntos, porque falábamos de sustentabilidade cultural. Isto é a clave da dimensión social da sustentabilidade. É dicir, falábamos da investigación, falábamos da protección, falábamos da restauración e conservación, falábamos de difusión e outra forma de facer educación, conservación, falábamos da necesidade de proteger o que temos, dos nosos bens arqueolóxicos, dos bens móveis, dos inmóveis, falábamos do patrimonio inmaterial, desa necesidade de ese gran talento ao nivel de envellecemento que temos, non podemos perdelo, non pode perderse, temos que aproveitar recursos para facer toda esta recuperación. Temos que facer que as tradicións, as expresións orais, incluindo a lingua, ollo, cando falábamos de sustentabilidade social, estamos a falar que pasa ca nosa lingua, precisamente, e o idioma como vehículo do patrimonio cultural inmaterial. Toda a enorme diversidade de formas, os proverbios, as adiviñas, os contos, as cancións infantís, as lendas, os mitos, os cantos, os poemas épicos, o encantamento. Isto é tamén paxariños e mariposas, quero decir, parece que cando falamos de sustentabilidade exclusivamente é o tema medioambiental, pensade que todo isto se está perdendo e todo isto tamén repercute nos temas medioambientais, é dicir, é un todo que falábamos. A sustentabilidade social é a pel da vida, e aí está cando perdemos algúns tipos de expresión, pois, bueno, poden ser utilizados por toda a comunidade, mentras que o uso de outros por reservas a grupos restringidos, os ferreiros, os canteiros, transmiten coñecementos, valores e lembranzas colectivas, desempeñan un papel esencial na vitalidade cultural, moitas formas foron sempre un entretenimento popular. Falábamos destas tradicións e expresións que adoitan a ser transmitidas verbalmente. Bueno, sigo falando da sustentabilidade cultural, as tradicións e expresións orais, incluindo a lingua, o idioma como vehículo, as artes do espectáculo, usos sociais e rituais. Fixadevos en este momento, cando estamos vivindo, como nos sentimos de perdido ante a ausencia de rituais, que está pasando agora mesmo co tema da morte, esa necesidade de perda, a enorme diversidade dos ritos de culto, ritos de paso, rituais de nacemento, de casamento, funerarios, xuramentos de lealtade, sistemas xurídicos tradicionais, xogos e deportes tradicionais, son actividades habituais que estructuran a vida das comunidades e dos grupos, sendo compartidas e estimadas por grandes segmentos dos mesmos. E, bueno, que isto? O seu significado emana do feito de reafirmar a identidade de grupo ou comunitaria de quen os practica. Temos unha identidade cultural que é outro dos grandes riscos que estamos a ter dentro da dimensión social agora de tratar de conservar. Isto que estamos a falar é de conservar, de cuidar a nosa propia identidade. Vale? Hai usos sociais e rituais dos actos festivos. Todo isto nos vai a servir para reflexionar os coñecementos e os usos relacionados coa natureza e o universo.
enorme diversidade de expresións dos valores e crenzas, das cerimonias, das prácticas de curación, os usos ou institucións sociais e organización social, os coñecementos e técnicas materiais, competencias prácticas e representacións desenvolvidas e perpetuas pola comunidade, a interacción co seu contorno natural. E estes sistemas cognitivos expresanse por medio da linguaxe, as tradicións orais, o apego ao lugar, as lembranzas, a espiritualidade, a visión do mundo. Aquí, fixadevos a cantidade, esténdese a numerosas áreas, tales como a sabiduría ecolóxica tradicional. Que non podes falar de ecoloxía universal se non tes ecoloxía local, se non coñeces cada aldea e cada recuncho de nós que ten a súa propia sabiduría e sabe como cuidalo, sin necesidade de que veñan e que en un territorio con unha calidade determinada de terrenos eucalipticen, non? O sea, os coñecementos indígenas, a etnobioloxía, a etnobotánica, a etnozooloxía, os sistemas de curación tradicionais, a farmacopea, os rituais, os usos alimentarios, as crenzas, as ciencias esotéricas, os ritos. Fixadevos as adiviñacións, as cosmoloxías, as cosmogonías, a feitizaría, os ritos de posesión, as organizacións sociais, festivais e linguas, artes visuais. Todo isto é a dimensión social da sustentabilidade. Todo isto é o que se está perdendo. As técnicas artesanais tradicionais expresas en múltiples formas as indumentarias e xoias para protexer e adornar o corpo, traxes e accesorios necesarios para os festivais ou artes de espectáculo, obxetos empregados para almacenaxe e o transporte ou contra a intemperie, os coñecementos e as competencias que son imprescindibles para que non desaparezcan a produción dos produtos artesanais, que son o máis tangible no que se expresa o patrimonio inmaterial. Fixedevos a cantidade de, agora mesmo, de xente que está a facer cousas sumamente innovadoras sendo capaces precisamente de utilizar estas técnicas artesanais tradicionais, pois con ferro, por exemplo, cos troncos, non? Aquí temos máis a transmisión dos valor e os valados, dos muras, dos ocalvos, das albarizas, das neveiras, dos pombais, dos hórreos, a pedra seca, os sistemas constructivos, o sea, un montón de as nosas romerías e festas, os lugares do medio lugar, a soidade das deidades, todo isto, a danza e a música, os rituais, temos, bueno, traía as festas, a feira, persoas, todo momento estamos falando da dimensión social e todo momento estábamos falando das persoas, estábamos falando da necesidade de humanizar, a necesidade de volver á raíz e que para isto, para conservar isto, a clave está na identidade cultural. Aquí, na identidade cultural que está marcada e que as persoas no centro. Aquí puxen, por exemplo, o que supongo que son as reservas da biosfera, o que marca a UNESCO, non? Lugares excepcionais, vale, pero nas que se promove a investigación a longo prazo, dice, ecosistemas terrestres costeros nas que se promove a investigación e observación a longo prazo, a formación, a educación ambiental e a sensibilización do público, permitindo ao mesmo tempo que as comunidades locais participen plenamente na conservación e uso sostible dos recursos. Estáse facendo? O deixo aí. O obxectivo das reservas da biosfera é o seguimento das relacións entre as comunidades humanas e os territorios, promover a aplicación dos modelos de ordenación e xestión sostible do territorio. Galiza somos nós, a xente en máis a fala, o decía Manuel María, verdad? Bueno, pois tamén as raíz. Vale. Donde está a participación pública? Donde está a integración do desenvolvemento e do medio? Como? De que comunidades locais estamos falando? De despoboamento do rural? Por qué? Reflexionemos. Avellentamento da poboación? Aí sí, onde falábamos do talento. Índices de envellecemento? Falábamos das condicións de vida. Instalarse no Courel un desafío que poucos consiguen superar. Vivir en Río Torto ofrece moitas ventaxas, non hai casi paro e as ideas, isto é surrealista, verdade? Río Torto brinda por Ginderproud, incluye a aldea de Río Torto en lugar en su lista de regalos de Navidad. Onde está o equilibrio do que falábamos e a capacidade de carga que levamos nas costas, non?
Onde está? Os camiños. Ai, como nos amosamos e que amosamos. Na era da globalización e das redes sociais a tendencia á homoxeneización e o produto en serie. Vimos a diversidade, a cantidad de cousas que temos que ofrecer. Somos conscientes? Non. Recoñecemos na cultura do consumo que estamos amosando ou procuramos encaixar na imaxe que se ten de nosotros. Os tópicos determinan a nosa política cultural e o noso comportamento colectivo. Son preguntas que fago. Este é un risco, non? Converternos nunha reserva etnográfica artificial ou parque temático. Este é o futuro do modelo de sostenibilidade que se defende? Pois para nós non. Para nós o patrimonio e a sostenibilidade é a xente. E a xente, porque o patrimonio e a xente é a manifestación do saber emanado precisamente dunha simbiose directa co seu entorno, transmitido dunha xeración a outra ao longo da súa historia. Así pois, como facemos do que somos algo sostible? Como decía a canción, quen somos, de onde vimos, de onde vamos, o onde queremos ir. Memoria colectiva, identidade cultural e o idioma. Ningún idioma lleo, por ilustre que sexa, poderá expresar en nome do noso os íntimos sentimentos, as fondas dores e as perdurables esperanzas do pobo galego. Se aínda somos diferentes e capaces de existir, non é máis que por obra e gracia do idioma. Castelao. Non se entende o patrimonio e o saber dun pobo se non é na lingua na que foi creado. O idioma é o cerne do noso patrimonio, é o fío invisível que o vertebra todo, tamén a Axenda 2030. E logo, por que o mantemos ao marxen tamén das propias axendas, dos modelos de sustentabilidade? El tuit que demuestra que los nombres de los animales en gallego son mucho más bonitos. El tuit que acumula. Repensarnos, recuperar a memoria colectiva, o patrimonio inmaterial, non como un recordo nostálxico, que moitas veces isto é o que se fai do rural, senón como aprendizaxe sobre o saber acumulado, como un valor de futuro asentado na raigame, sensibilización, toma de conciencia, recoñecemento do propio, posta de valor en valor dende orgullo de ser, reforzamento dos lazos comunitarios, identidade colectiva. Esta é a acción. Diálogo social, diálogo coa comunidade, dende a xente, pola xente, para a xente. Comunidade como mediadora, intérprete do patrimonio co visitante, porque o patrimonio inmaterial é unha construcción colectiva e hai que coñecelo para sabelo transmitir. E aí está a clave da dimensión social da sustentabilidade. Di Blanca de la Torre, fala das súas 10 Cs, que son as claves de calquer modelo de sustentabilidade. Compromiso, contar, pero contar de cifra, non? De comunicar, colaborar, coproducir, compartir, contaxiar, coeducar e consolidar. Esta son as ferramentas que temos que ter para sair daqui. Cando? Xa. A memoria ten data de caducidade. A xente que sabe, morre. Axenda 2030. Segundo a Axenda 2030, unha boa administración do patrimonio atrae inversións duradeiras e sostibles, fai participar as comunidades locais e preserva os sitios culturais da degradación. Por favor, estamos no momento. Temos aí, bibliografía e moitísimos traballos, informes dende o Consello da Cultura para tamén axudarnos a colaborar nesta forma de marcar a folla de ruta. Humanicemos. A cultura é todo o que constitúe o noso ser e configura a nosa identidade. Facer da cultura un elemento central das políticas de desenvolvemento é o único medio de garantir que este se centre no ser humano e que sexa inclusivo e equitativo. Decir que isto é a clave, non me canso de repetir a palabra humanicemos e a palabra dimensión social. Perdón, non? Que me acabase de... Aquí, ben. Agora ben, o modelo falaba dun proxecto. Ao principio da miña intervención, logo de falar do marco das definicións, da importancia do valor da palabra, da importancia de pasar da teoría, da retórica á práctica e de facelo de forma urxente,
e das distintas dimensións da sustentabilidade, da necesidade de traballar xuntas e xuntos, analizando todas as dimensións, ver onde se falla, si a dimensión económica, social e a medioambiental, que son os tres puntos, pero onde está a dimensión cultural e onde está a dimensión política, para xuntas e xuntos ser capaces de marcar esa folla de ruta e de cambiar este sistema. Falaba tamén desa necesidade deses proxectos de continuidade. Eu agora vamos a falar brevemente de un proxecto que ten 15 anos de duración, que é un proxecto que pervive precisamente gracias a que é un proxecto comunitario, un proxecto que cando falábamos das DECES de Blanca da Torre, que se pode contar porque tamén se avaliou, de feito 11 universidades europeas avalian o proxecto da rede museística, non é un chiringuito máis, a rede é un modelo de xestión onde un museo grande presta os servicios aos pequechos para que estes se beneficien de poder ser museos, co cal a dimensión económica está aí. Estamos preto dun territorio, un museo está na Mariña, na costa, o Museo do Mar, outro está na zona sur, na Ribeira Sacra, o Pazo de Tor, outro está en Friol, e logo está o Provincial de Lugo na cidade. O Museo Grande presta os servicios de investigación, conservación e difusión ao resto dos pequechiños e así se benefician todos de poder ser museos. Esa era, partíamos desa dimensión económica da sustentabilidade. Posteriormente, tiñamos a dimensión social, un museo inclusivo, un museo igualitario, un museo que traballou dende o minuto 1 por os museos, por construir e cambiar o relato e ser capaces de facelo dende un territorio, pero non porque seña administración. Sabemos que na cultura están os axentes culturais públicos, bueno, ao privado e a sociedade civil. Nós o quixemos facer da man. Todo o que nós ofrecemos é froito de compartir, é dicir, as programacións, todo o traballo se fai coa comunidade. Medramos precisamente gracias á comunidade. E, en primeiro lugar, a comunidade artística, que foi tamén a que nos abriu esas follas de ruta. E como esos museos se poden cambiar a vida, poden transformar a sociedade e o territorio. É curioso, pero, bueno, este proxecto europeo, o proxecto ITS, onde 11 universidades dirixidas ou coordinadas pola de Heidelberg, chega á conclusión de que conseguimos unha regeneración territorial dentro do pouquiño que podíamos facer en Lugo, non? E isto falábamos que se fixo precisamente porque non é o que nós fagamos. Aquí estábamos este modelo que vedes dunha xornada de interpretación e dinamización do medio rural de unha asociación de Carballo Viva, pero como esa asociación aglutina a Nova Escola Galega, aglutina institucións, aglutina universidade, aglutina diputación, aglutina, é dicir, os museos, esta é o modelo social. Enraizado nun territorio, estamos aí traballando no pro común, por un beneficio común e utilizando precisamente os saberes tamén de todas e de todos, non? Que necesitamos? Recursos económicos, recursos humanos, profesionais cualificados e implicados, unha xestión coordinada e unha cooperación. Traballar a transversalidade e a interdisciplinaridade. É dicir, corazón, orgullo e amor ao incondicional polo propio, porque se a raíz se recha, a planta non morre. E empecé con unha garrocha e con todo o calor dende o Cebreiro, que é onde me atopo, dende Pedrafita do Cebreiro, con todo o calor que pode transmitir a garrocha e con toda a luz de iluminación que nos poden dar os ganzos de cando se iluminaban as pallozas por dentro, dou paso ao meu compañeiro Fran Quiroga, persoa que nos une moitísimas cousas en común, co que tamén traballamos moitísimos, xa varios proxectos fixemos xuntos, para que el nos presente o avance do informe de Cultura e Sustentabilidade, repensando os xeitos de facer cultura. Cando queiras, Fran. Moi ben. Pois moitas gracias, Encarna. Bastante parte do que de alguma maneira iba a falar xa situache ti moi ben, entonces, bueno, intentando tamén ser sintético porque, como xa ben decías, estamos simplemente na presentación desos avances, de alguma maneira, do avance do informe, no? De cultura e sustentabilidade, polo tanto, xa haberá tamén unha xornada na que se presente e se poda tamén, de alguna maneira, abordar esas reflexións que emerxan dese estudo. Entón, situar, bueno, en parte o estudo
digamos, de onde ven, é un encargo que fai ao propio Consello da Cultura Galega a través da Comisión Técnica de Políticas Culturais na que está Encarna e, bueno, tamén por ese empeño tamén entendo de Alberto de situar a importancia da cultura e da relación coa sustentabilidade. De alguma maneira o reto é amplo, xa tan, como ben sitúa agora Encarna, estamos falando de, bueno, dunha amplitude de miradas e de formas de facer e de situar, non, a hora de facer cultura relacionada coa sustentabilidade, o que, bueno, complexiza ese marco de partida e a vez como aterrizalo tamén nun propio informe. E coa tensión tamén que supón tamén a hora de abordar un informe en canto, bueno, sempre parece que a súa premisa é técnica, ¿no? Entonces, a hora de facer unha documentación técnica, bueno, como esa outra parte máis relacionada coa cuestión máis afectiva ou seguramente coa cuestión máis ideolóxico-política, bueno, pois non debe de estar tan presente, mas, de alguna maneira, o informe está empapado ou ten que estar empapado, non queda outro remedio, no? Por esa perspectiva de marco tamén teórico que vai máis alá tamén dos propios ODS, pero que o propios ODS nos sitúan con que ese camiño é o camiño que ha de determinar as políticas públicas e as formas de facer cultura tamén no propio país e a vez, como se situaba tamén en Encarna, xa se viñan facendo, non? Simplemente resituar esa ollada e poñer a atención hacia esas outras formas de facer cultura moito máis achegada á terra e con todos esos saberes e esas implicacións que ten de cara á propia cohesión da comunidade ou a cohesión territorial. Entón, nese sentido, agora bueno, voy de novo a agradecer o propio Consello pensar en min para poder desenvolver este informe. Nese traballo tamén me está botando unha man Laura Tobío e o que queríamos tamén de alguma maneira, bueno, nos gustaba pensar que houbera un espazo no desenvolvemento tamén do propio informe como era esta xornada para abrir un espacio dialéctico, é dicir, non concebir ese informe como entes ailladas que desenvolven ese informe, sino que abrir no propio proceso un espacio dialéctico. É complicada pola situación na que estamos actualmente, que non se puido dar ese espazo, ¿no? Personal e físico para dar este espacio de diálogo no medio do desenvolvemento do informe, mas, bueno, invitar a xente a que se quere ser partícipe, o meu email é fran.g.quiroga@gmail.com e se quere tamén desde aí bueno, compartir algunha dúbida ou inquedanza ou cuestionamento tamén do que aquí estamos situando, pois está, por suposto, aberto a esa reflexión. Entonces, un pouco xa, no, indo tamén aterrando a proposta ou como ou o camiño que está a tomar o informe de cultura e sustentabilidade, partimos tamén de que parte desta reflexión de informe de sustentabilidade e cultura ou situar os eixos en torno á cultura desde a línea da sustentabilidade e non só desde as industrias creativas culturais, ten unha potencia en canto no noso país, como ben sabemos, e ben xa estaba situando tamén en Encarna, temos 11 millóns de parcelas, no? Con máis de 60.000 entidades de poboación, o que explica toda a dispersión tamén territorial que hai, e á vez non hai unha gran cidade como pode ser Cataluña con Barcelona, no? Con casi 3/4 partes de habitantes de Cataluña, nunha cidade como Barcelona, sino que aquí, bueno, temos 7 grandes cidades, logo despois as vilas e logo toda esa rede, no? de povos e aldeas diseminadas ao longo do territorio, no? Esa propia obra de O Pequeno e Grande de Xoán Carlos Carreira e Emilio Carral, no? Xa situaba tamén a potencia que ten ecosistémica a hora bueno, de pensar, ¿no? Toda a vida con esa vida de seres humanos e non humanos, con esa relación tamén coa fauna e coa propia biosfera, ¿no? de potencias, de conexións. Entonces, desde aí, é preciso tamén situar as políticas públicas
desde esa outra mirada, en tanto é a que é máis achegada á propia dimensión ou forma de habitar ou de concebir o territorio. Entonces, creo que, bueno, de alguna maneira é importante situar ese foco hacia a importancia que ten a cultura en torno a esa sustentabilidade, en torno á cohesión territorial, ou en torno á comunidade, e non só desde un enfoque das industrias creativas culturais, porque si, por exemplo, anda que tamén é problemática esa concepción, se pensáramos nesa propia cadea de valor, digamos, da cultura, igual que se pensa a cadea de valor da alimentación, por exemplo, si só poñemos o foco nas industrias creativas, estamos eliminando toda esa amplitude de impactos e de relacións que ten a cultura. As industrias creativas culturais son unha parte máis de un todo que é esa cultura que xa ben sinalou tamén Encarna, e na que non é preciso que detalle, non? Mas todo o que estamos falando, non estamos só falando tamén do creador ou creadora que crea unha obra literaria ou unha película, sino tamén, non? Aquel que consume, pois vai ás festas, que practica baile tradicional, non? Ou, bueno, que desenvolve pois, o curro, por exemplo, que fan en Friol, non? Que, non? Todas esas dimensións tamén simbólicas que trae a cultura e además que estamos vendo agora neste tempo pandémico, a importancia que ten de tecer lugares de encontro, ¿no? que botamos de menos e o que nos está facendo, ¿no? Esta vida tan aburrida ou monótona neste contexto por esa ausencia desas espacios de encontro que trae a cultura e todo o que eso, ¿no? Fai de satisfacción coa vida e, como tamén decía Encarna, de fazer que a vida mereza ser vivida, ¿no? Entonces, desde aí vemos, ¿no? Ou añoramos tamén a potencia que ten a cultura, a arte tamén, de cara a repensarnos os relatos hexemónicos ou incorporar ese réxime sensible tamén, ¿no? Entonces, desde aí, nesa necesidade de superar tamén solo esa aposta da cultura como unha industria creativa, en tanto esquece todas esas outras dimensións onde creo que ten unha potencia a propia pensar nesa idea de cultura en relación coa sustentabilidade. Bueno, entendemos que ademais, e xa tamén o sinalou Encarna, todo ese traballo teórico, ¿no? Que trae a teoría decolonial, ou os ecofeminismos, as ecoloxías queer, de como se deben de superar as dicotomías de cultura a natureza que dominan desde a ilustración a hora de, bueno, que concebir separadamente o que é cultura e natureza, é necesario rachar con esa mirada, entender como hai todo un continuo e toda esa performatividade que hai aí e vese claramente, e non é algo que estemos nós ou outras teóricas e teóricos situando, sino cando falamos con moitos veciños e veciñas, ¿no? Cando falan desos saberes da terra, ¿no? A mí me decía nunha ocasión, ti non és da terra por non saber, ¿no? Esos ciclos de vida ou esas coñecementos relacionados cos plantacións, etc. ¿no? É dicir, hai un coñecemento moi vinculado coa terra, o que nos está traendo tamén, no? Como, de alguna maneira, hai unha cosmovisión tamén moito máis ampla que esa separación que viña seguramente, bueno, nunha visión desa alta e baixa cultura que, de alguna maneira, é problemática e que compre repensar, ¿no? Entonces, desde aí, digamos, nese marco amplo que nos traen tamén todas as teorías, é necesario que eso se vaya empapando de alguna maneira nas propias prácticas culturais, nas propias formas de traballar e de abordar desde o asociacionismo cultural, desde o asociacionismo das artes non? Sectoriais, non? Etcétera, da cultura e dos seus, non? Digamos, o teatro, a danza, etc. A hora de poñer o enfoque e, por suposto, tamén das propias políticas públicas.
cando me facían tamén o encargo, unha das cuestións tamén que sinolaba Marcos Lorenz, un dos responsables da comisión, é que o propio informe tamén teña vontade de práctica e non teña solo sexa un documento teoricista que non teña de alguma maneira unha incidencia, e, bueno, e esa propia vontade tamén o agarremos, ¿no? que saia do propio informe. Como vos decía, un elemento que tamén creemos que tamén é importante a hora de pensar nesta idea de cultura de sustentabilidade é poñer un foco, unha ollada hacia a alimentación, hacia a agroalimentación, en tanto, bueno, hai tamén todo un nivel discursivo e de práctica potente e un elemento fundamental para a vida, ¿no? A alimentación, ou igual que tamén a cultura, ¿no? Como xa estábamos sinalando. Entonces, de alguma maneira, buscando esos paralelismos que poda ter a agroalimentación, vemos esas cuestións de soberanía alimentaria que están relacionadas coa alimentación de proximidade, é un elemento clave tamén nesa pensar, esa cultura de proximidade, e máis un contexto como que decíamos desas 60.000 entidades de poboación, todo o que significa. A vez, tamén moitas veces no ámbito da agroalimentación falan tamén desa trazabilidade, desa garantía por confianza, é dicir, o selo sobre o agroecolóxico non teña que ser só un selo do ecolóxico, porque eso genera unha barreira de entrada e moitas pequenos produtores non poderían entrar nese selo por non poder pagar ese etiquetado. Non estamos cuestionando a súa existencia, sino que pode haber outros mecanismos que son esa garantía por confianza e de alguma maneira creemos que tamén, ou esa é parte do enfoque que pretendo darlle tamén ao propio informe, é que non é necesario un selo que etiquete ou estableza este é un proxecto cultural verde, en tanto que eso só sería posible para aqueles festivais ou aqueles grandes espazos que poderían sufragar ese coste, ¿no? Entón, como, digamos, esa comunidade entre pares pode certificar a través desa garantía de por confianza que esa práctica é unha práctica cultural sustentable, ¿no? Para iso é necesario que exista unha serie de ítems, ¿no? de puntos, ¿no? Que determinen dunha ou outra maneira que poda falarse desa práctica cultural sustentable, porque tamén corremos o risco nestas, digamos, no ámbito da moda, dos modismos, ¿no? E dese greenwashing, entender que un festival é sostible simplemente polo uso de ecovasos ou pola impresión do seu material de papel en papel reciclado. É dicir, vai moito máis alá, como xa ben sinalaba tamén antes Encarna, desa cuestión, sino que ten implicacións coa comunidade, ten implicacións cos retornos e a cuestión fundamental que non ser extractivistas, ¿no? Cando se fala da industria mineira que chega ao territorio e extrae os recursos, podemos nós tamén, desde o ámbito da cultura, caer nesa cuestión extractivista e de non xerar retorno á comunidade. Entonces, eso tamén é un piar básico da idea da cultura e da sustentabilidade e de pensar, bueno, todo esa panorámica ampla de proxectos ou de prácticas culturais que sitúan dunha ou de outra maneira a sustentabilidade como eixo transversal no seu xeito de facer. Cando falamos desde aí, non hai un solo forma pura e perfecta de facer cultura e sustentabilidade, sino que hai toda unha ecoloxía de prácticas moi ampla. E desde aí eu creo que, superando esta idea desa pureza que non existe, en tanto tamén a cultura é un proceso de mistura e de mezcla, e esa é onde está esa potencia, desde aí ver, máis ou menos, dunha forma máis ou menos gradual, como pode situarse eso como unha práctica cultural sustentable. Entonces, nese sentido, e máis ou menos como nese especie de marco e a hora de abordar o que entendemos nós que debe de ser esa idea de cultura e sustentabilidade, o que facemos o que fixemos foi bueno, abordar unha serie de ítems que son os que definirían, no noso modo de ver, bueno, esas prácticas que poden situarse como prácticas ítems definitorios da sustentabilidade. Entonces, como xa situaba tamén Encarna anteriormente,
temos a sustentabilidade social, económica e ambiental. Aqueles ítems que definirían a sustentabilidade ambiental serían participación cidadá, incidencia ou repensar ou abordar a cuestión de xénero e de sexualidades disidentes, a capacidade crítica, o retorno social e o traballo co contexto local. En canto á sustentabilidade económica, un financiamento diversificado, en tanto solo se tes un financiamento corres o risco de estar supeditado aos vaivenes, ¿no?, desa fonte, entón é importante ter ese financiamento diversificado, condicións laborais dignas, relación co terceiro sector, é dicir, co mundo cooperativista, redistribución, que xenere redistribución tamén coas comunidades, a capacidade de autoxestión e, en canto á sustentabilidade ambiental, a utilización de recursos locais, ao cuidado do territorio, o uso e o emprego de materiais sostibles e en enerxía sostible, é importante non ter unha dependencia coas enerxías fósiles, e de alguma maneira iso tamén condiciona outro dos ítems que é a baixa pegada ecolóxica. Estos serían os marcos, de alguna maneira, os ítems que determinarían o que pensamos que sobre os que se sustenta a idea de sustentabilidade de cultura. Entón, para iso, o que fixemos foi estamos nese momento actualmente, facer un traballo de entrevistas e de conversas con diferentes proxectos que se sitúan máis ou menos nese marco. De aí se fai, houve unha preselección de máis de 30 proxectos en función das subvencións das deputacións, dos proxectos que están na web de Cultura e Ciudadanía do Ministerio de Cultura e Deporte, de Novas, de Consello da Cultura Galega e daqueles proxectos que participaron en diferentes seminarios no Consello da Cultura. De aí sale, e dentro desa idea, desa panorámica ampla, conversaremos cos proxectos que son a Arcada Noe, a Rede Aldear, unha rede de proxectos culturais no medio rural, a Rede Polo Patrimonio, a Rede Galega de Sementes, nesa idea de superar esa dicotomía de cultura e natureza e como se asinalaba en Carna da importancia dos sementes e toda o patrimonio que ten, non só xenéticos, sino de saberes. O Festival de Agora Queer, que é un paradigma na idea das ecoloxías queer e de formas de facer coas comunidades. Un centro social, agardemos que poda ser a Xentalla de Pichén, o Festival de Cans, o Festival de Capardiñas, un festival mítico tamén e de interacción coa comunidade, as brigadas deseucalitizadoras e agardemos que tamén outro proxecto máis, mas ainda estamos como pechando tamén iso. Entón, a través desas conversas, que terán tamén, abordaremos con eles como nese facer cultura e sustentabilidade e a vez eso que nos permitirá coñecer todas esas diversas formas de facer e dai facer unha lectura de como poderían ser outras políticas públicas que podan garantir ou axudar hacia un ecosistema cultural moito máis resiliente, moito máis maduro, e a vez agardamos tamén facer un mecanismo de autoavaliación na que a través desos ítems e a través de unhas preguntas e como mecanismo de semáforo aquela persoa que este facendo ou desenvolvendo un proxecto cultural poida autoavaliarse sobre en que maneira está cumplindo ou non, ou necesita incidir un pouco máis sobre esas preguntas, sobre se fai retorno á comunidade, non, se ten unha baixa pegada ecolóxica, entón a través dese mecanismo de semáforo vermello, amarelo e verde, que podas facer ese autodiagnose para poder tomar medidas para a mellora da sustentabilidade ou a hora de pensar incorporar a sustentabilidade na túa forma de facer cultura. Esa idea, nesa vontade expresada pola propia Comisión de que teña sexa unha ferramenta útil e accesible e con vontade práctica e non só un mero documento teórico. Mais, como xa sabemos, a teoría sustenta tamén a praxe e viceversa, e dai, ese exercicio que temos que facer no informe. E, sin ánimo de non roubar moito máis tempo, ese é un pouco o marco no que se sitúa o informe e, de alguma maneira, e volver a reiterar esa vontade tamén de establecer ese espacio dialéctico. Volvo a recordar o meu email, fran.g.quiroga@gmail.com, por si alguén quere facer algunha achega ou algún cuestionamento tamén ao propio informe.
y de novo, pues moi agradecidos e agradecida tamén a Encarna por situar tamén todo este entramado de complexo desa idea de sustentabilidade de cultura que é irremediablemente hacia onde temos ter que traballar nese marco de transición ecosocial e de crecemento global que non queda máis remedio que atendelo. Muchísimas gracias, Fran. Realmente para a comisión é moi importante que estiveras aí. Sabemos que aquí vayas a ir unha ferramenta práctica para que poidamos utilizar e que a xente teña claro cal é a folla de ruta e que somos conscientes de que unha das grandes problemas era realmente como se comunicou para ser capaz de dar resposta realmente a todo que son os principios do que debe ser traballar pola sustentabilidade, non? Entón, creemos que ese informe, pois, polo que aposta tanto e apostamos tanto dentro do Consello da Cultura Galega, vai a ser fundamental e vai a ser moi importante para todo o noso territorio. Así que, moitísimas gracias. Moitas gracias.